Arredor das aldeas de Loxo de Arriba e Loxo de Abaixo, en Boiro, concéntrase o 80% de xente que se apelida Lojo. Perto da aldea de Lixó, en Ribeira, atopamos perto do 90% de xente que se apelida Lijó. Seijo, Sanjurjo, Yáñez, Otero, Abeijón, Carrajo, hai infinidade de apelidos que continúan esta norma. Mais, a que se debe esta discordancia entre a toponimia e os apelidos da xente que habitou eses lugares? Nun punto da nosa historia, casualmente, todas as escolas de notaría galegas pecharon. Polo tanto, todos os notarios tiveron que ir estudar a Castela. Pensa únicamente nun único notario durante toda a súa vida laboral cantos apelidos non podería ter cambiado para que se semellara máis á nosa lingua unificadora española. Na outra banda, temos outros tantos apelidos non tan obviamente galegosoantes como os meus, que non sufriron ningunha modificación, o que nos dá indicios dunha intencionalidade clara. Hoxe en día, se tes vontade, podes voltar ter o apelido lexítimo da túa familia. Descargando o informe etimolóxico completo do teu apelido na RAG e usando unha das instancias modelo que ten a Mesa pola Normalización Lingüística dispoñibles gratuitamente. Ou se todo isto che parece unha parvada, pois tamén estás no teu dereito. Ou, se é reintegracionista, podes ir vivir a Portugal, onde pronunciarán os teus apelidos tipo Meixide ou Laxe no xeito no que se debía decir. Saúde!